poesía. Se abrimos un debate para expoñer como deben ser as culleres para tocar, enseríamos esta leira de letras a fartar. Porque cada un ten a súa opinión. Se non pensara que os vídeos que fago non foran interesantes ou non serían interesantes, non os faría. Cando os fago porque penso que sempre son interesantes. A ver, do máis burro todos aprendemos, e eu como burriño, pois tamén expoño o pouco que sei e penso que sempre podemos quitar algo. Non hai unha culler para tocar, é dicir, a culler, a cuchara, non se fai para tocar. Isto non é un instrumento musical, isto é un instrumento de cociña. Vale? Que ocorre? Que hoxe as utilizamos de ferro, de aceiros, de plata, de ouro. Pero a culler de madeira é unha culler de remexer, é unha culler de comer na sopa, é unha culler de madeira, non é un instrumento musical. Coido que ás veces estamos moi equivocados. Non, é que a culler ten que ter un ángulo de non sei que, pero deixamos de gelipolleces. A culler é unha culler. E cada un, antes non había, nas casas non había instrumentos musicales. Había instrumentos, ferramentas. A culler é unha ferramenta para algo. Para que? Para cociña, para comer, para remexer, para quitar, para dar. É un instrumento de cociña, non un instrumento musical. Que ocorre? Como antes non había instrumentos musicales ao alcance de todo o mundo, a xente non só traballaba, tamén facían festa, tamén contaban un conto, tamén botaban unha canta. Que utilizaban? O que tiñan a man. Na casa sentado, diante da leira, que tes na man? A culler, a sartén, unha botella de anís. E que unha botella de anís ten que ter, non, a botella de anís o que ten que estar estrellada para que pasarlle o mango da cucharilla sone. Non hai unha botella de anís para tocar. É dicir, o que diseñou a botella de anís non a diseñou para tocar, que na utilizou para tocar foi o pobo. Vale? Que as culleres pasa o mismo. Non me podedes decir que a culler ten que ter unha forma, é unha gilipollez. É absurdo, de onde quitastes iso? A culler non ten que ter ninguna forma. Porque o mismo que facemos que a culler, podémoslo facer que a tarrañola. É o mismo, o sistema é o mismo. Non, coño, porque a culler toca su dunha maneira e a tarrañola doutra. Así? Sí, de verdad. Non, a culler é unha culler, entender isto, vale? A culler é unha culler. Entón, coller unha culler, unha é unha maneira, outra doutra, ou iban a da veciña a coller aquela culler porque aquela sonaba mellor. Eu non son un gran cullerista, Non hai unha forma determinada, home. Mirade, eu teño estas, son as da sopa da casa, que días a muller ahora para facer este vídeo. E mira, son distintas, unha é dunha maneira e outra doutra. Son as que tiña a man, non quería dúas iguales, pero non me apareceron. Vale, podémosla tocar como culleres, ou tamén as podemos tocar como as tarrañolas, joder, é que depende do arte da persona, vale? Non hai unha botella de anís para tocar e non hai unhas culleres para tocar. As culleres non están feitas para tocar. As culleres están feitas para outra cousa, por certo. Mirade que culler, non vos ensino todo porque é pon agasallo e entón podes enterar o agasallista. Está moito máis bonita no que non ensino, Vale?
Culleres de madeira. O que non sabe tocalas como se tocan, pode tocalas así. Non nos deixaron escrito os nosos antepasados como tiñamos que tocar as culleres. Por qué? Porque que nos deixaron se deixou en transmisión oral. Dixo, hai que tocar así, ten que ter esta medida e ten que ser... Non, non, non. Iso facémolo ahora. Ahora escribimos e decimos os que veñen detrás como teñen que ser unhas culleres. Home, por favor. E así reinterpretamos a historia. Vale? Hai que ter moito cuidado. As cousas non sempre son como parecen ou como dice a xente, tampouco como dixo eu. Pero, volvendo ao fío do principio, as culleres son para comer, para remexer no caldo, para sacar comida da pota, e a xente utilizaba estas ferramentas para tocar. Hai un sacho e unha pedra determinada para tocar, non, o que sabe tocar colle o sacho, colle unha pedra e toca. Hai unha jadaña para tocar. A jadaña era o que utilizaba o jadañeiro, que cortaba a erva, para poder levar un ritmo. Vale? Non me vir con contos. O mellor outro traga, eu non. Veña, unha aperta.